Entonces, o cocela é o máis importante porque non se piolha, non ten o piolho nunca. Pode tardar 20 anos e está como o primeiro día. Eu non paro nada. E a hora libre chego a casa e meto na auga para o bater. Avelino García Pérez, o cesteiro de Pincelo, e o poeta chantadino Xosé Lois García participaron a fin de semana pasada nunha orixinal iniciativa. O número 2 da revista oral A Voz dos Lemavos editouse no Pazo de Toro o pasado sábado. Coordinada por Antonio Reigosa, a revista oral, que ten unha periodicidade anual, dedicou este número ás artes do viño. E delas saben algo ou moito persoas como o cesteiro, que fixo unha demostración en vivo elaborando unha peza. Avelino García é o único representante que queda nesta zona que elabore a cesteiría típica destas ribeiras e dun xeito completamente artesanal. Ademais de falar da aprendizaxe do seu singular oficio que mantén a tradición da viticultura destas terras e tamén da labranza para que se usaban deceas de pezas de cesteiría, Avelino García achegou a súa sabidoría de primeira man dos traballos na viña e do que ten cambiado a situación ao longo da súa vida. O escritor Xosé Lois García interviu en varios momentos da edición oral desta revista. Recitou poemas dedicados ao viño e á cultura e aos lugares da ribeira, extraídos do libro Do Faro ao Miño. Esplendor de follas, acios alumiñando repinte, os beizos sempre agardan licencia que dá a navalla brilla, solsticio, os acios no éxtase da boca, celme antigo no mosto, viño presentindo outro magosto. A ribeira é isto, un corpo baixo un cesto, outro erguendo a eixada e unha forte ventalada cortindo a face do resto. As montañas que ten o Miño son ribeiras chantadesas, teñen soutos e adevesas e adegas fervendo viño. O arqueólogo Iván Álvarez Merallo achegou interesantes traballos de investigación arredor da arqueoloxía do viño e falou de achádegos de lagares rupestres relacionados co viño ou a sidra na Ribeira Sacra. Outro dos capítulos da revista oral, Conexo co mundo viño, foi o impartido por Rosario Fernández, do Museo Provincial, quen amosou aos asistentes unha serie de pezas albergadas en dito museo e utilizadas en moi diversas épocas, feitas de moi diversos materiais, pero enfocadas ao contido do viño en distintos momentos do seu ciclo vital. O xornalista monfortino Luís Díaz realizou un interesante repaso arredor das adegas monumentais atopadas no sur de Lugo, moitas delas descubertas recentemente en Monforte, como é o caso da escavada no Monte de Piñeira. O xornalista fixo tamén algúns apuntes sobre os monumentos reconvertidos en adega nestas terras, como o do templo eremitorio de San Pedro de Cela, emprazado non moi lonxe de Santo Estevo de Ribas de Miño, nas ribeiras do Sabiñao. Estes e outros tesouros de pedra e viño ocultos son testemuña das veces menos valorada relevancia da actividade vitivinícola nestas terras ao longo da historia. Tendo en conta o encrave onde se desenvolveu esta actividade, foi moi especial a intervención de Juan Márquez, que traballa na investigación do arquivo do Pazo de Tor e que, a través da análise de múltiples documentos que puideron coñecer os asistentes, constata o gran peso da elaboración do viño para esta casa e o negocio arredor da viticultura en tempos. Paralelamente, dedúcese a gran cantidade de terras dedicadas a viñedo na zona que hoxe non amosan este cultivo. A portada e a contraportada musical da revista tivo o nome do grupo Tundal, que agasallou os asistentes con numerosas pezas instrumentais e vogais.